Niñas, Sí. en galego. E bichiños como a tixereta, que moita xente pensa, ai, ese amor de tal. É un insectívoro brutal, que nos come algunha leitudiña ou algo na leira, pero tamén devora millóns de pulgóns. Vale. E o pulgón destroza máis, Claro, non? as crisopas é como unha especie de mosquito alargado verde maruxita. Sí, sí. Vale, Non pican eses? Nada, non fan nada. Desmentimos logo, porque moita xente pensa que pican, Efectivamente, verdad? no momento que na fase de larva, de ninfa, se alimentan de pulgóns. Ajá. Vale, as xoganiñas, tanto de adulto como de ninfa, o seu alimento son pulgóns. Espera que chupoño aquí, para que Sí. se vexa ben un momento. Deixa así que vexan ben na casa. Mira que bonito, que preciosidade. Para poñer no porche, Xoan, non hai por que poñer ese mamotreto grande, mira. No, bonito, Mira que Está chulísimo. cuquiño. Este é precioso. Pero entón, xoaniñas. Sí. Aí este é unha tixeretas, estrela, como dúas decías. estrelas, Sí. 4 estrelas. E despois temos varios tipos de avispas, vale? Que non pican, vale? Son avispiñas que van a meter ourugas que son plaga, Sí. como a carcopasa da fruta, ese vermiño cabrón que estás comendo mazán. Sí, que non conoce o carcopasa da fruta. Vale. Ele é moi didáctico en todos os términos, é latín. Métenas aí e despois tapan con un pouquiño de barro. E eso mismo hai un montón de especies de abellas solitarias que tamén o fan. Vale, a Hai abella. abellas solitarias? Sí. Ah, mira, eso non sabía. Esas abellas que fan non traen larvas, vale? Porque a súa larva, o sea, a cría desa abella, o que come é polen e néctar. Entonces carretan polen, enchen de polen, poñen un oviño, unha tapiña de barro e así hasta encher o burato, vale? E está ocurrindo unha cousa. Hai unha especie de abella solitaria Sí? que moita xente nos chaman para que as matemos. Por qué? Porque son solitarias, pero para anidar se xuntan. Entón, o que teña un pequeño barranquiño, unha zona do chan no xardín, que o suelo sea arcilloso, este típico roxento, Ajá. pois van a ir a anidar aí. Porque hai xente que chama por ver unha abella. Non, Non unha abella, unha, que porque se xuntan moitas para- se xuntan. claro. Son Vale, solitarias Aí, mentras alarmas. non están criando. Cando crían, se xuntan para parearse. Bueno, eso como casi todo eso. Pero son inofensivas, en Para todo caso. parearse hai que xuntarse. Sí, sí. De momento, pero bueno. De momento, ti dixes moi ben, de momento, non. De momento non sei. Vale, nos queda claro que temos que axudar a biodiversidade. Moi ben. Ahora, unha cousa tan sencilla como esta, mira, que podemos facer con un cacho de alame. Non hai por que comprar este tan A ver, é sofisticado. precioso. Este é un comedoiro para todo tipo de aves, porque vale pas insectívoras, pas que son solo granívoras e pas mixtas, que son granívoras e insectívoras. Vale? Porque hoxe, por exemplo, cazan insectos porque necesitan proteína Sí. e o día seguinte pues, van ao gran. Vale? Sí, unha dieta variada. Que tamén Sí. nos atacan algo a fruta, o solucionamos para que non nos vayan a que temos no árbol nun sitio que elas o poidan ver, fruta que se nos pase, a cortamos ao medio e van a preferir esa que ir á verde do Sí, árbol. ven como, é como no buffet, eu non Sí. tomo fruta non todo ano, ahora como te no hotel, te cortada, non te llamado. Claro. Como os paxaros igual. Igual, eres un paxaro grande. Eso sí, pajarraco. Que é que isto? outro. Moita xente me di, vale,